Hoxe atopámonos no corazón, no epicentro da obra artística de Manolo Vilaverde, un escultor daqui da Estrada co que contamos hoxe. Temos a sorte de estar con el para que pois podamos falar un pouco, máis ben podamos escoitar o que ten que dicir e explicar sobre a súa arte, a que se dedica, cal foi o seu primer contacto neste mundo da arte, e a verdade é que é un placer estar hoxe aquí, Manolo. Gustaríame comenzar preguntando un pouco cales foron as túas primeiras pegadas neste mundo da arte, o teu primeiro contacto, que nos poderías dicir? É algo que sae de min. Empecei mezclando cousiñas, facendo esculturas como collage, non? E algo me atraeu, me segueu picando para seguir aprendendo e facéndome máis grande no meu aprendizaxe. E fixen fun a clases de talla en madeira e de escultura en pedra, sobre todo con artesáns da zona, artesáns de tallistas en madeira e tallistas en pedra. Eu nunca non pertenzo a unha escola propia de canteiros, senón que a miña escola é os mestres daqui do rural, os mestres de Terra de Montes, principalmente. Pois agora xa que estamos aquí, gustaríame preguntar se a paisaxe galega ou a estrada mesmamente ou a natureza é algo que inspira as túas obras ou é algo que simplemente acompaña o conxunto? Que me poderías dicir? Son as dúas cousas. Para min este bosque, a observación da natureza, é fonte de inspiración, como pode ser fonte de inspiración unha fórmula química. Non, eu basome moitas na observación, no amor hacia o entorno onde vivo. Para min é o básico, en eso me inspiro. Hai moitos máis detalles, máis concretos, máis sutís, pero para min é o básico. Forma parte de ti. Forma parte de min, e en esto me baso. Casi todas as miñas obras saen de observación do entorno. Cando faz unha obra, o proceso creativo que levas a cabo é o que me estabas comentando, que non sempre é mirar unha pedra e descubrir que leva dentro unha obra. Claro, non, para nada. Eso é o que che decía, é algo para mí moi básico. Hai moita xente que podemos ir pro monte a ver un león na pedra, non? Aínda que estemos na Galiza, non? Sí. Pero o proceso creativo, unha obra original, unha obra creativa conleva un razonamento, unha filosofía. Non é vela pode ser unha obra, pero se eu quero crear unha obra propia, non é eso, leva un pensamento, un pensamento que ti tens que plasmar, sexa a pedra con buratiños ou sexa a pedra un cubo. Nun cubo eu teño que debuxalo e teño que cortalo como eu quero, non como a pedra está. Claro. Facer unha obra é máis complexo. Facer unha obra conleva outras historias, conleva dibuixo, conleva unha filosofía, un razonamento, non? A mí non me importa, basicamente non me importa o material no que traballar. A idea que teño pode resultar que sexa máis atractiva nunha pedra negra, nun mármol, nunha madeira, nun metal, ou todo mezclado. Eu domino máis ou menos, non son un especialista, por exemplo, en fundición, pero si me gosta fundir as miñas pezas e mezclalas con un certo tipo de pedra.
con certo tipo de pedra, se necesito un mármol tamén o meto, se necesito, busco material, se necesito un cacho de madeira tamén yo poño, domino esas técnicas e podo facer que a miña obra sexa un conxunto de cousas, non me importa para nada, non me importa, máis góstame mezclar según a obra o necesite. Se eu fago unha pandereteira, como acabo de facer para o Concello de Mondariz, unha pandereteira, unha pedra que era un monolito branco, que a pandereta é branca tamén, é todo branco, e digo, como poño as ferreñas? Como lle poño as ferreñas á pandereta? Porque as ferreñas, como vou a tallar as ferreñas se no fondo é un material distinto ao resto da obra? Pois poñolle semicírculos de pizarra, genial, branco, negro, os semicírculos de pizarra facendo as ferreñas, perfecto, é algo plas, chas, feito, maravilloso, non? Contraste, sabes? Dalle máis como personalidade. Podía ser tamén de bronce para min, non? Gústame traballar o bronce? Gústame traballar o bronce, non o fundo, só eu mandalo a fundir. Estou traballando en un determinado tipo de obras sobre granito negro de Campo Lameiro, un granito único na Galiza, daqui do lado, moi bonito, como se pode ver, dá brillos, dá sombras, pódese lograr moitas texturas. Este tipo de obra que estou facendo, pois, ten moitas inspiracións. Hai pezas como esta, por exemplo, que é basada nunha parábola matemática cunha gota de agua. Así, como hai outras que son basadas nunha fórmula química, como hai algunha que é bueno, hai moita agua en este tipo de obra e soen ser gotas, é no que me estou, basicamente é a natureza no que me estou inspirando. Bueno, a carballeira forma parte de min, é algo que empecé a vivir aquí, puxen aquí o meu taller e creo que é como a inspiración para min, forma parte da inspiración para min, aparte de que eu formo parte dela e teño o deber de conservala, de coidala, de que os bichos e as árboles que están aquí que sigan vivas e frondosas, maravillosas e que nos sigan dando aire para todos. Ou seja, que tamén poderíamos decir que a túa arte é ecolóxica. A miña arte forma parte deste mundo, Sofía. Sí. Teño, digamos, unha doble vida na miña forma de traballar. Hai cousas que un cruceiro, unha chimenea francesa, un escudo, teñen a súa forma de facelo, que é unha historia tradicional, e despois está a parte creativa miña, que non ten nada que ver co tradicional, nin na forma de traballar, nin no que representa, nin nada de nada, é totalmente distinto. Eu podo ser un canteiro de obra, podo ser un restaurador de casas, un fabricante de muros, que me dedico a eso tamén, e podo ser o artista Vilaverde que fai obras en pedra negra surrealistas e como lle queiras chamar, non ten nada que ver unha cousa con outra, fago as dúas cousas e as dúas cousas non teñen nada que ver unha con outra.